estivemos con Toni Macral. Non atravesa o seu mellor momento. O base neoyorquino estaba chamado a ser o xogador franquía, pero ata agora só podemos ver algúns detalles da súa calidade. 3 puntos e 2 asistencias de media por partido. Ese é o rendemento de Toni Macral nos 2 últimos meses. I don't think I lost focus. I mean, it's just, you know, throughout a season there's always ups and downs and you know, right now I've not been in good rhythm, so I think that, you know, for me I'm an experienced player. I just need to, you know, get back to the basics and work extra in the gym and make sure that, you know, I just feel like myself again. Logo dun prometedor inicio de temporada, as últimas actuacións do seu base titular non están a axudar o Río Natura Mombús na pelexa pola salvación. Every game is an opportunity. Right now we have to approach every game at home or on the road like it's a final for us because we need to save the team. Que las cosas no salgan como planeamos. No quiero decir que vayamos a tirar la toalla. Tenemos que seguir adelante. Lucha. Reward your efforts. El obra te necesita. Obrador Reiki Amanaz. Te necesitamos en sol. Necesitamos una caldeira a rebosar. Moncho non quere caras de tristura nun cadro que non acaba de atopar o seu sitio. E o sábado chega a ser Gran Canaria, un dos mellores equipos da Liga. A Moncho non lle preocupa o equipo de Eito, só se centra no seu Obradoiro. O quinto clasificado, o Gran Canaria, chega ao Sar nun momento delicado pro Obradoiro. Ahora mismo ya no estamos para pensar en quién es el rival, tenemos que intentar ganar el siguiente partido, sea quien sea el rival. E aínda menos se permite pensar quen son os seguintes. Non teño nin idea. Juventud e Estudiantes, nada menos. Pero o técnico só lle importa levantar a moral do equipo para gañar este sábado. En calquer outra pista, pois posiblemente saldríamos a verlos todos os días, é o primeiro. E o único que recibimos é ánimos e apoio. Podemos permitirnos fallar tiros de 3 ou podemos permitirnos fallar tiros libres ou ter erros, non tácticos ou técnicos, pero sí que non nos podemos permitir ter erros anímicos. Moncho ve o equipo pelexando por gañar ya Canarias. A ver, non estamos para tirar cohetes, porque non podemos estar para tirar cohetes, pero yo creo que vamos a ser capaces de encontrar esa fuerza que necesitamos, ¿no?, para competir. Para gañar é necesario que Adam Baczynski recupere a súa mellor versión. O polaco ten confianza e está disposto a tirar do carro. Adam Baczynski perdeu no último partido a condición de máximo anotador da Liga. Non está no seu mellor momento, pero mantén a confianza en sí mesmo e sobre todo no equipo. I stay positive and everybody here stays positive. Algún día acabarán entrando, ¿no? Non é normal que, bueno, pues por exemplo, Adam nos últimos 11 ou 12 partidos leva unha porcentaxe que está por debaixo do 30% en tiros de campo, ¿no? Un xogador como él, que é tan importante para nós. Many players are in a good shape. We just need to get advantage of it. Try to play for those players. 24 puntos anotou Baczynski na pista do Gran Canaria na primeira volta, pero non lle chegaron ao Obradoiro para gañar. Agora é máis urxente, a permanencia está en xogo. We know we got unlucky this season and we're going to do everything to stay in the league. We got still 9 more games. We stay positive and we're going to do it. Os canarios son o mellor equipo visitante despois dos 3 primeiros, Barcelona, Valencia e Real Madrid. Pois o Gran Canaria destrou esta tarde no Sar. Por certo, Kuric, superado o seu tumor, podería volver xogar. Está inscrito. Non hai baixas nos canarios que recoñecen o cansanzo pola viaxe desde Turquía e tamén recoñecen ter a cabeza máis posta na Eurocup. Sobre o Obradoiro, Aito cree que ante equipos como o seu poden manexar mellor a ansiedade. Esa sensación de ansiedad es mucho más difícil para Obradoiro cuando juega contra un rival directo. Es decir, cuando juega contra nosotros, pues tiene muchas más, está mucho más liberado. Y eso es un poco lo que nos pasa a nosotros también, ¿no? Que cuando jugamos contra un rival que tenemos todo a ganar, recuerdo la Copa, pues entonces es más fácil.